O teatro, a música e o cine enchen a programación cultural de Noia e do Nadal. A estas actividades sumaránse dúas andainas e visitas guiadas no municipio e en concellos veciños. Conta atrás para o mes de decembro e para unha nova programación cultural no concello de Noia, que terá un complemento de turismo. As actividades estarán pensadas para os máis cativos e para a ocupación da xente que gozará de vacacións nas datas próximas ao Nadal. Teatro, temos teatro para nenos, como pode ser o Xogo Moscón, o Libro da Selva, películas infantiles tamén, como poden ser Maléfica, pois Auror. Despois tamén pois temos música, non? Música, pois decidimos facer dous concertos, eu creo que especiales, de dous grupos de música independente. Un deles é o único concerto que hai en todo Galicia, que é Elefantes, este venres. Prácticamente están agotadas as entradas, os dous concertos son no Coliseo Noela. O único concerto en Galicia, como digo, e outro é Marwan tamén, un poeta músico independente, recoñecido sobre todo en España, en América, non? Eu creo que son dous concertos de nivel. As entradas para os concertos poden conseguirse en ataquilla.com. Como novidade, este ano a Concellería repartirá postais navideñas entre os centros educativos do municipio, para que ellas puedan enviar a familiares ou amigos recuperando un aspecto tradicional destas datas. Tamén haberá novas actividades pensadas para coñecer máis a fondo Noia. Turismo tamén temos programadas dúas seccións, digamos, temos unhas andainas, un pouco como andaina de Toxos Outos, a máis aldea de Xei, visitando sitios emblemáticos, e sobre todo tamén pensamos en compartir estas visitas con outros concellos, non? Creemos, somos un concello, o Departamento de Turismo cree perfectamente que temos que pensar de forma comarcal, non de forma localista. Entón, unha andaina é da andaina de Toxos Outos a Xei, como digo, a aldea de Xei, e outra é a andaina de Monte San Lois, que se sale de Testal, e que tamén se visita un pouco o concello de Porto do Son. As visitas guiadas desenvolveránse en colaboración co Concello de Outes. Desde o Freixo, un ano Freixo, ali, que tamén un dos días pois, podremos compartir do que estamos os mariscadores, pois poder velos, como marisquean, e acercarlos aquí en autobús e vir a facer unha visita ao casco histórico, non? Que está coordinada por Iria Caamaño e tamén por Nacho. Estas catro serían dúas andainas e dúas visitas guiadas, e xunto con todas as actividades culturales, que, como digo, pois, durante todo o mes, teatro, música e cine, fai que podamos ter unha disculpa turística para visitar o noso concello. A programación inclúe un total de 17 actividades que se desenvolverán ao longo do mes de decembro.